really close. Yeah, look at that. Wow. Can you see the horse? No, it's very difficult. It's under the snow. Yeah, I think so. Yeah. Hola, estamos sobre o cabalo blanco de Uffington. Tería que estar aquí, pero coa cantidad de neve que hai é imposible distinguir o deseño, aínda que se pode ver as zonas do terreo onde está excavado a figura e rechea con area branca. Enfrente de nós atópase a Dragon Hill, porque hai quen interpreta esta figura como un cabalo, hai quen interpreta como un dragón. Esta é unha das xeografías míticas máis interesantes do Reino Unido, de Gran Bretaña, porque, según conta a lenda, sobre esa colina foi donde San Jorge matou o dragón. E, de feito, dice que ali donde caeu o sangue do dragón non medra erva, non? En teoría, no cumio dese pequeno curuto desa colina non medraría a erva. O que pasa que, obviamente, ao estar coberta de neve non se pode apreciar. E detrás de nós, no alto deste outeiro, sobre o cabalo de Uffington, atópase o Uffington Castle ou Hillfort, un castro para nós da Idade do Ferro, que a diferencia do que vimos outro día de Triqueiri, este está feito con fosos, parapetos de terra, non? E sobre eles iría o que sería unha estrutura, unha murallas de madeira, non? No que estivemos outro día, podese ver que tanto as estruturas defensivas como as cabanas son feitas con pedra, non? Como se fai en Galicia. Agora mesmo poderíamos decir que estamos camiñando por riba do lombo do dragón. Bueno, dispoñémonos a baixar ao fondo do foxo principal, o que está xusto antes da croa de Uffington Castle, para que se poida observar a magnitude da obra de desterre e acumulación de terra neste parapeto exterior.